O BNG de Pollo reclamou esta mañá no Parlamento de Galicia unha serie de melloras para abordar os problemas que ten actualmente o Concello con respecto á sanidade pública. A principal, dotar ao municipio dun punto de atención continuada, ao mesmo tempo que se manteñen os consultorios médicos actuais. O Concello de Pollo dou 3 alternativas para a cesión dos terreos. A Xunta tiña que escoller calquera das 3. A día de hoxe non temos resposta e para nós sería elemental que nos dixera cal é a das alternativas para que o Concello poida poñer ao seu dispor o terreo o antes posible. Os nacionalistas reclaman tamén a Xunta un aumento no orzamento destinado á sanidade e exixen a eliminación das listas de espera. Para conseguilo piden que se dote ao municipio con máis médicos, pediatras e enfermeiros. O Concello de Pollo tiña que ter asinados 3 pediatras e actualmente solamente hai un, cunhas listas de espera que tamén lle está pasando o mismo que os médicos de atención primaria e que non permiten garantir o acceso a unha sanidade pública, pero sobre todo unha sanidade de calidade para os veciños de Pollo. Marga Caldas asegurou tamén esta mañá que o seu partido instará a toda a corporación a asinar un documento conxunto para pedir á Xunta melloras urxentes no municipio. Un documento conxunto donde pidamos que de maneira urxente a Xunta primeiro asuma a cuestión sanitaria do Concello de Pollo e por segundo que asuma tamén asinar o convenio para que poidamos dotar apoio de un PAC. O BNG asegura que fará todo o posible para que se teñan en conta os problemas relacionados coa sanidade pública en Pollo e incluso non descarta movilizacións.